Ves este coello? Mira, podo movelo aquí e ali como se estivese manexando un coello de verdade, non si? En realidade, é un modelo tridimensional dun coello e ten unhas características moito máis resumidas que un coello na realidade. Cando manipulo o coello, o ordenador está a facer moitos cálculos para escoller o que me amosa na pantalla. Se quixera incluir todas as características dun coello real, necesitaría un ordenador moito máis grande e moito máis potente co que manexar todos estes cálculos. O verdadeiro coello é moi complexo e, a pesar diso, este ordenador permíteme movelo como eu queira. Como o fai? Resumindo as propiedades e as características do coello a só algúns valores numéricos para poder facer un número reducido de cálculos. A mellor forma de facelo é trazar só algúns puntos sobre a superficie do coello. En realidade, dende o noso punto de vista, as propiedades físicas do coello no espazo e no tempo son continuas, pero debemos reducilas a un número finito e moito menor de cantidades numéricas. A este proceso denomínase discretización. Se quixéramos manipular esta corda, deberíamos ser capaces de seguir os seus altos e baixos e o cambio de posición dos seus puntos ao longo de toda a tira. Incluso nesta situación tan sinxela, facer unha representación digital precisa da corda requeriría de grandes recursos computacionais. Precisaríamos coñecer a posición no espacio de todos os puntos da tira da corda. Non son demasiados puntos? Entón, como conseguimos traballar con copias digitais dos obxectos reais? Substituindo esta información xeométrica por outra máis sinxela que a computadora é capaz de manexar de forma máis eficiente. Por exemplo, unha corda pode modelizarse como unha regra de carpinteiro de tramos cada vez máis curtos. Deste xeito, a información dos puntos que aparecía distribuída de forma continua na corda queda reducida, como estamos a ver, queda discretizada á posición duns poucos vértices da regra de carpinteiro. Evidentemente, neste proceso de discretización estáse a perder información, xa que non se está a tratar coa distribución complexa da información da posición dos puntos da corda. A pesar disto, a medida que se incrementa o número de puntos empregados nesta aproximación, conséguese obter unha representación discreta case indistinguível da orixinal. Este proceso de discretización ocorre case en calquer ámbito de coñecemento, onde se usan representacións digitais de obxectos da realidade. Por exemplo, no caso das ciencias da vida, na representación dun esqueleto, na enxeñería, no traballo de deseño dun avión ou nas artes, na reconstrución dunha talla antiga.